hai sitios que fan unha ilusión especial. Mira, estou en Lobios, aquí, no camiño que vai da Escusalla, que vamos falar da Escusalla, un sitio dos misteriosos máxicos, destes que algúns dicen que non se atreven aínda a pasar polo lado da Escusalla cando se mete o día. Bueno, pois, tirando para arriba, hacia unha aldiña, creo que é onde termina incluso a carretera, cima de Vila, atopei esta capela fermosísima. Creo que está dedicada a San Pedro, pero xa averiguarei despois, cando teña conexión ao internet, porque, pero pareime nela porque son sitios que me gustan, vos xa sabedes que así as capelas e estes sitios, non? Onde se fa unha romería anual. Por certo, pasan por aquí unhas levadas de agua, que debe de haber un acuífero importante nesta zona, que deben de levar agua para regar a varios sitios. Bueno, pero fijarse que cousa, e digo eu, se incluso isto non será o recordo de algún culto anterior ao cristianismo. Mira, hai un árbore, un carballo colosal aquí. Mira que tallo ten. E alguén, sin aceptar o árbol, fixo unha construción de formigón, forrada de pedra, cunha especie de anfiteatro, de altar, non sei como, na parte de arriba. A mí fai unha ilusión. E cuidado con aquí, cuidado. Mira. Ai, que me cae a moza da cama. O andaluz debe de estar estudiando, a ver se sigo, non? A cuadriga. Esta é a cuadriga onde vamos nós, onde nos movemos. E mira que sitio, mira que sitio. Categoría. Porque aquí non me decir que este país non é máxico. Este é máxico. Estou na parte de arriba, ai que ilusión me fai, na parte de arriba deste carballo, non? Hai todo este conxunto de árbores. Era un pouco deterioradas as madeiras, sabes? A ver se aguanta. E aquí encima do carballo, encima da capeliña, aquí andamos. Que visitante temos aquí, mira. Aí está. Este sí que vive ben, aquí arriba. É como un capirún, mira. Bueno, pois xa vos deixo. Un poquinho máis para arriba, creo que está cima de Vila. Ludeiros, a Escusalla, vamos ir a Escusalla, Eu xa escribín dela fai moitísimo tempo, pero, e si entre nós, que todos xa somos maiores de edad, a Escusalla é para cagarse. E como eu sempre tardo un pouquiño en meter os traballos, ou buscar, podedes meter en Google a Escusalla, Xoán Arco da Vella, e aí aparece, e se non hai moitos máis artigos da Escusalla que a cagarse. Drama, a Galicia esa escura, esa Galicia de categoría. Ala, hasta logo.